a xestión económica do Concello, porque estamos falando de que se ten que pagar a través dos reconhecimentos extrajudicial de crédito 25.000 euros para pagar o Plan Cultural de 2017 con cargo ao exercicio de 2018, cando no orzamento do 2017 xa se contaba con esa partida orzamentaria. De feito, as bases se publicaron en marzo, a mediados de marzo. No mes siguiente, no 20 días hábiles siguiente, as asociacións culturales podrían haber xa justificado esas axudas que xa podrían estar cobrando a mediados do ano pasado. Tuveron que esperar un ano, en todo caso 6 meses máis do previsto para poder cobrar, e eles tuveron que adiantar os gastos no seu bolsillo. Isto implica unha nefasta xestión económica. De feito, o ter que pagar como reconhecimento extrajudicial de crédito este ano implicaría que as partidas, eses 25.000 euros que están previstos para outro gasto este ano, se terán que demorar o pago para o ano siguiente. E así vamos, tras reconhecimento extrajudicial de crédito, superamos o 1.000.000 euros. Tamén nos chama a atención que non todo o reconhecimento extrajudicial de crédito ahora ven a pleno, a aprobación a pleno, sino que moitos se están recollendo ou se van a xuntas de goberno e se recollen en resolución de alcaldía ou decretos. Concretamente, un anterior de 160.000 euros que foi destinado a obras de saneamento. A día de hoxe, a mediados de ano, o orzamento de 2018 está completamente desconfigurado. En moitas partidas de gasto, é dicir, non se van a poder executar, porque xa se tirou delas as facturas do ano pasado. Isto é unha auténtica despropósito, os proveedores sí que o están anotando. Máis intervención?